Buenas, vou vos enseñar o que imos tomar de postre por meu cumpleaños. Neste caso é unha sandía con vodka. Evidentemente necesitamos unha sandía, se non sería outra fruta. E vodka, claro, se non sería como outra bebida. Entonces, collemos unha botella de vodka. Como a sandía é pequena, utilizamos, vamos poñerle solo medio litro, en unha botella de agua de medio litro, coa que previamente debíades de marcalo o círculo na sandía, vale? Eu só tiña marcado, por eso ahora non o puxen. Entonces, unha vez marcado o tapón aquí, o tamaño do círculo, con un cuchillo cortamos, vale, o circuliño un pouco máis pequeno do que marcaches para que despois a botella quede ben a presión. E agora nada, encaixar isto aí. Aproveitamos a rosca da botella. E unha vez enroscado, damos a volta. E agora, así, directamente, pois 2 ou 3 días na nevera. Vamos a apoiar aquí. A ver se non cae. Si, ten pinta de que cae, entonces vamos a apoiar no outro lado. Que facemos co vodka que sobrou? Pois vamos a aproveitalo, porque despois vamos a adornar a tarta con gominolas. Como vedes, os ositos de gominola dos de toda a vida, ben repartidos. Vale, e deixámonos, bueno, separámonos ben polo vodka, e deixámonos tamén aí un día ou dous, para que absorban o vodka e veredes como hinchan o doble de tamaño, pasan de ser así a ser así. Ala, a tomar por saco.